O director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, e o delegado territorial da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, participaron hoxe na inauguración da Feira do Libro de Ourense, na sexta parada do circuito impulsado pola Xunta de Galicia e a Federación de Librerías de Galicia. Este ano, máis que nunca, sentimos que aquí, onde florecen os libros, florece tamén a cultura, a creatividade, o encontro entre lectoras e lectores e tamén de profesionais do libro. A feira contará con 9 casetas que representan outras tantas portas abertas á lectura, ao coñecemento e tamén á descuberta. Son 9 espazos que agardan por vós con milleiros de historias para vivir e tamén para compartir. O representante da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude puxo en valor estas iniciativas que potencian o descubrimento de novas lecturas e enchen as cidades durante varios días de multitude de propostas culturais para todos os públicos. Porque sí que nos parece que é unha iniciativa dinamizadora, vertebradora da cultura en Galicia, vinculado co ámbito, obviamente, do libro e da lectura e nese imprescindible contacto entre os libreiros e libreiras e os lectores e lectoras que, ademais de ir todos os anos ás librerías, cada un no seu lugar, e pensemos que Galicia é a segunda comunidade autónoma cunha maior densidade de librerías por habitante, despois de Castela e León, e, ademais, estes días nas feiras, con ese esforzo suplementario que os libreiros teñen que facer para poder estar aquí sen pechar os seus negocios, obviamente aquí hai tamén unha posibilidade de contacto maior e específico con eses lectores que se achegan a mercar os libros, a adquirilos e a ter contacto cos autores, cos escritores, cos ilustradores. Baixo o lema Onde florecen os libros, foi inaugurada coa lectura do pregón a cargo da escritora Celia Díaz. Esta feira estará aberta ata o 21 de xuño. Gozaremos da lectura como fan as protagonistas do cartel de María Lapido. Leamos para que en cada meandro, en cada poza, en cada remuíño dese río, abrolle un manancial de palabras e de tinta. Feliz Feira do Libro 2025.